hoxe día, pois, bueno, vin velas a descarga dos bidóns, e, bueno, lembrome do cheiro, porque romperan algúns bidóns, lembrome que o cheiro era como a medicamentos, lembrome tamén dos bidóns, había de dous tipos, bidóns azuis, de plástico, e os de ferro. Os de ferro como estes que vemos, que eran grises, e lembrome das pegatinas que tiñan cunha calavera, con dúas tibias, e a palabra poison, e eu dixen, poison, que será isto tal? E, bueno, despois ao chegar a casa, mirei no dicionario, e poison é veleno en inglés. Eu penso que foi a primeira palabra de inglés que aprendí eu, de rapaz, con 9 anos. A tarde do 7 de decembro, o director xeral da Mariña Mercante, técnicos holandeses e diversos xornalistas achéganse o casón no remolcador para observar o estado da carga. Cando estaban marchando, comezaron os primeros estoupidos. Cando chegamos